xa para dar conta dos acordos de xunta de goberno e logo poñerme o voso dispor para calquer cuestión que queredes plantexar dos mesmos ou de outro tipo de asuntos. Dentro do día, o primeiro dos puntos máis alá das actas ten que ver co dereito á vivenda e mobilidade relativo ao parcadeiro público da Rúa do Olvido. Cando chegamos ao goberno existía un número de prazas soterradas nun aparcadoiro, unhas 30 prazas, en principio vencelladas a un uso público que de alguma maneira non foran tramitadas e que estaban inutilizadas nun aparcadoiro soterrado da Rúa do Olvido. O que estamos a facer en estes momentos toda a tramitación para poderlas por a disponibilidade dos veciños e veciñas do lugar. Estáse a constituir unha especie de comunidade que inclúa as prazas municipais cas outras comunidades dos edificios para poder definir usos, dereitos de paso, e isto únicamente ten que ver cos procedementos que xa se veñen poñendo en marcha dende hai uns meses, unha serie de alegacións das outras comunidades e se están a resolver e é o motivo da tramitación que todavía non chegou ao seu final. Hai tamén o punto 3 que é o da orde do día porque precisa ser estudiado e seguramente vai a vindeira xunta de goberno do próximo vernes polos servicios económicos. O seguinte punto unha resolución dun recurso de reposición presentado contra a Constitución do que foi o Servicio de Asesoría Xurídica por un ex-traballador xa xubilado do Concello e que é rexeitado por non ser parte implicada. O punto 5 é un punto importante porque ten que ver ca aprobación do manual de procedementos para iniciar as licitaciones da famosa EDUSI, da que levamos falando tanto tempo dende que se captaron os fondos e un pouco hoxe sería este pistoletazo de saída ca aprobación do manual de procedemento que nos vai a permitir a partir deste venres nas vindeiras xuntas de goberno ir traendo as fichas dos investimentos e das obras que están vencelladas a ese programa europeo para o cal obtivemos 10 millóns de euros. O manual de procedemento non só é unha proposta que foi o Concello, senón que ten que ser aprobado polo Goberno Central. Foi hai 2 días, recibimos a notificación de aprobación, hoxe o aprobamos en xunta de goberno e iso vai a poder permitir o desenvolvemento de execución dos fondos a partir das vindeiras semanas onde se iniciará a licitación. Como sabedes, hai obras importantes e prioritarias como Castrondouro e outro tipo de actuacións que van a ser as primeiras a iniciar o que é a contratación para poder empezar a executar e que non aconteza como no ano pasado no que xa figuraban nos orzamentos os investimentos dos fondos europeos, pero por a tramitación lenta que se fixo a nivel europeo e o Goberno Central non podemos empezar a executarlos até agora. Logo hai unha revogación dunha serie de acordos sobre un edificio e un conflito que mantén o Concello cun particular pola exención tributaria do IBI, un edificio histórico pero que aínda así ten actividade económica, con lo cal non corresponde a exención, hai unha reclamación e se retrotrae ao inicio do expediente porque non se chegou a unha resolución ao longo dos últimos 6 meses, unha cuestión administrativa. Hai tamén unha bonificación na tasa de aproveitamento do dominio público para unha rodaxe cinematográfica na cidade que está contemplada na tasa e forma parte das cuestións que oferta a Film Commission na cidade para fixar producciones e apróbase a bonificación. Dende o punto 8 ao punto 113 todos son exenciones e bonificaciones fiscais que figuran nas diversas ordenanzas e que, como sabedes, de maneira regular veñen a ser aprobadas aquí a Xunta de Goberno. Hai tamén unha proposta da área de educación para modificar un punto da sesión de marzo de 2017 que ten que ver cos prazos de matrícula. Como sabedes, hubo unha prórroga na prestación do servicio concesionado da Escola de Música até novembro para volver a licitar o servicio e entón eso altera o que son os prazos de matrícula que se adiantan dende setembro a xullo.
Hai tamén un cambio no funcionario supervisor dos contratos de conservación e mantemento, neste caso das instalacións do sistema de control de tráfico e do túnel do Orrio no termo municipal, do funcionario actual que estaba xestionando esa supervisión, que era Edmundo, pois nomease a María Moreno. Hai tamén 3 recoñecementos extrajudiciais por servicios prestados, pero que en teoría non están regularizados. Un é o de Correos. Hai un convenio do ano 2008 da FEGAM que establecía un espacio de colaboración entre Correos e os concellos que está caducado. Entón, todo o que son os servicios que se manteñen con Correos, que a empresa pública, son reparados por non estar regularizados por contrato. Estamos intentando buscar unha solución porque licitar o contrato significaría que Correos tería que entrar en competencia con outras operadoras postais e nós preferimos seguir operando coa entidade pública, que neste caso Correos, por garantía e seguridade xurídica. E entón estamos intentando buscar un novo espazo de convenio a beiro da FEGAM ou buscar unha fórmula para regularizar a situación da licitación. Os outros recoñecementos teñen que ver con combustibles, tarxetas de autoestrada, do que o parque móvil e con un mantemento informático de 2 meses que estivo sin contrato hasta a súa regularización por 6.818 euros. Hai a aprobación de varios convenios, co Museo do Pobo Galego por 10.000 euros, coa Asociación Cultural Cidade Bella para o 2017 por 20.000, coa Asociación Cultural Música Solfa para o 2017 de 3.000 euros, tamén para o curso universitario internacional de música en Compostela por 3.825 euros, e co patronato da Casa de Troia para o que é a apertura do museo nos meses de verán por 3.600 euros. Todos eles figuran nos orzamentos dentro das subvencións e dos convenios nominativos. Hai o inicio tamén da recepción de obras do que foi a execución en Santas Mariñas, Picaños e a Rúa da Estrada, e tamén o inicio da recepción tamén para o que foi a actuación na Rúa Teresa Jornet e anexas vencidadas aos pós da Diputación. É unha proposta tamén importante, pero que coido que xa foi presentada en rolda de prensa, que é o inicio da licitación do que sería a implantación dunha solución de administración electrónica para o Concello de Santiago. Xa sabedes que, polo que seguramente vos contou Xan e María, unha aposta ambiciosa de intentar introducir as novas tecnoloxías por un importe considerable no que é o funcionamento da administración e dos circuitos do Concello. Prorrógase tamén un programa de xestión que é do Servicio da Área Económica, que é o SICALWIN, até o 2018. E logo, na relación de urxencias, hai a plasmación do que foi a decisión de reorganización do Goberno respecto ás delegacións feitas nos diferentes concelleiros e concelleiras. Hai a suscripción dun convenio de colaboración entre o Concello e a Asociación Inserta Empleo da ONCE para actividades en custo para o Concello que favorezcan a integración laboral de persoas con discapacidade no ano 2017. Hai a renovación do convenio que se mantén co casco histórico con Cidade Bella para a programación de actividades en locais de hostelería, ao igual que se mantén outro con varios locais do ensanche. E hai a aprobación do proxecto, que é o primeiro proxecto que aprobamos de aquela subvención do IDAE, daquela financiamento do IDAE para o cambio das luminarias no Concello de Santiago. Sabedes que fora denegada pola cuestión do informe en galego da interventora, logo revocaron a decisión e entonces empezamos a desenvolver esta liña de financiamento. Empezámoslo cun proxecto que contempla o cambio das luminarias e medidas de aforro enerxético no que son as entradas da cidade, que é a carretera da Estrada, Noia, Avenida de Pontevedra, Rúa Viaducto da Rocha e Avenida de Antón Fraguas por un custo de 322.539 euros. Unha vez aprobado o proxecto, se iniciará en breve a contratación do mesmo e a idea é ir desenvolvendo medidas a través de proxectos que incidan no que era o obxectivo desta liña do IDAE, que é o aforro enerxético e o cambio de luminarias obsoletas no Concello de Santiago. E con eso un bizcoito, así chegamos ao final da Xunta de Goberno.
Non me queda moi claro cal é a tramitación agora co tema da EUS, entón agora xa está, non? Sí. Xa podemos empezar A aprobación do manual de procedimento non só é un documento que elabora o Concello, senón que ten que ser visado e autorizado polo Goberno Central. E é como a luz verde para poder iniciar a licitación. Ora, a licitación, que é o manual de procedimento? Bueno, é unha especie de prescripcións, non? Ou de libro de instruccións para o desenvolvemento da EDUSI, que implica, bueno, pois, as canles e os circuitos para os diferentes departamentos, a maneira de tramitar, pero ven a ser como a luz verde, non? Entón, no momento en que avalado polo Goberno Central se pode iniciar a tramitación. Como? Pois a través de fichas que teñen que vir a Xunta de Goberno e que son os proxectos que figuran e dos inicios de contratación. Teñen que vir, evidentemente, co proxecto e con determinados requisitos, non? Sí, sabedes que a EDUSI era un programa que en principio foi concedido a varias cidades por poboación, os manuais de procedimento que se foron aprobando en algunhas cidades maiores de, non sei se eran 100.000 habitantes ou 200.000 habitantes, se aprobaron en marzo e abril e ahora veñen as cidades se están aprobando os manuais de procedimento das cidades que entraron como no segundo paquete dos 10 millóns de euros. E sí, podemos empezar a tramitar, a contratar e a executar. E dinerito. Está. Non está aquí, pero se tramita a través do Goberno Central, pero sí. É dicir, é luz verde e inicio do que sería contratación e execución. Sí, hai proxectos e xa estivo traballando estes meses. O que pasa é que non se podía iniciar a licitación mentre non tiveramos o manual de procedimento aprobado e visado por Madrid. Entonces, bueno, pois ese é o motivo polo que hoxe traemos a aprobación de Xunta de Goberno, bueno, pois, o manual e para iniciar todas as operacións da EDUSI. Eu creo que é unha boa noticia porque levábamos tempo agardando por ela. Hai traballo adiantado, como ti dis, de proxectos xa feitos e eu son optimista de que collamos un bo ritmo cas licitacións e as execucións. Os tempos de licitación, xa sabedes, está vendo unha media de 3 meses dende que se trae, pero eu creo que a partir das vindeiras xuntas de goberno pois empezarán a vir as fichas cos diferentes proxectos nos que se están traballando e xa estaban traballando estes meses. Entendo entón que o progreso de obras importantes da EDUSI veremoslo para outono? Sí, eu calculo que sí. Polo menos das primeiras grandes actuacións. Sí. Teríamoslo tido antes porque hai algúns proxectos que xa están redactados e xa están preparados, pero hubo, bueno, pois ese ano de retraso na tramitación da captación a nivel de Goberno Central pero bueno, xa non é momento de mirar para atrás. Temos isto e eu creo que é importante para impulsar obra pública na cidade. E a parte de Castrondouro e Patio de Manes? En principio, que se marcaron como prioridades nas próximas xuntas de goberno son estas, as que ti estás dicindo, non? Logo, irei informando en cada xunta de goberno porque me consta que hai un paquete, pero tampouco vou ahora priorizar verbalmente cando non sei como está exactamente a tramitación. Irei vos informando en cada xunta de goberno. Pero sí que hoxe se falou explícitamente de Castrondouro, por a necesidade que ten e porque xa foi presentado o proxecto aos veciños e bueno, se leva agardando xa uns meses. Onte falaba vostede, preguntábamos pola situación do expediente de Doar, para a situación castellana que a Lugo, que non había chegado. Esta semana tamén se está a falar da situación dos centros culturais, que tamén é unha cousa que está agora, por uns meses, judicializada. Non sei como espera que se resolva, porque creo que tamén hai pendente unha licitación dun novo contrato, pero que estaría paralizado por esa situación judicial. Se non creo. Sí, bueno, hai situacións complexas arrastradas no Concello de Santiago que estamos a intentar xestionar e a resolver, non? A veces as principais resistencias son polas propias empresas licitadoras e a propia problemática estructural que hai no Concello. No caso da municipalización da hora e da grúa, sabedes que o expediente está rematado, coido que está rematada a exposición pública ou a piques de rematar. Dito isto, hai unha orden xudicial para explorar a posibilidade de que preste o servicio a segunda empresa que quedou no concurso do ano 2011. Bueno, está constituída a mesa para valorar esa oferta e está a petición feita a Lugo.
do expediente e, bueno, a pesar de que en un momento se nos dixo que non iba a haber problema, está habendo problemas para que se nos remita o expediente e para a localización do mesmo. Entonces, nos tramitamos por todas as vías, a ordinaria, a formal e informal, pues, todos os contactos para intentar que a mesa poida avaliar esa proposta. Si eso non acontecera, ou se non chegara o expediente, cosa que eu agardo que non aconteza, bueno, pues a mesa teria que adoptar unha decisión, pero en todo caso lle corresponde á mesa, que están ali todos os grupos. En canto a centros socioculturais, sabéis tamén que, bueno, é un tema problemático, con sentencias por cesión ilegal de traballadores que supuxeron para o Concello 800.000 euros, con novas demandas dos traballadores que están a prestar o servicio en centros. Nos o que fixemos é buscar un pliego que de alguma maneira blinde o Concello para esas novas sentencias e unha situación que lle estaba a provocar un quebranto importante ao Concello, non? Curiosamente, o pliego está tamén recurrido pola concesionaria que ven prestando o servicio e hai tamén, bueno, as queixas dos traballadores, e eu volvo a incidir, o decía onte, nos respetamos calquer tipo de reivindicación sindical, pero tamén facemos unha avaliación, non? Hai 4 anos non se subrogou nin a cuarta parte dos traballadores, a pesar de que logo todos mantiveron a continuidade nos pliegos e, en este caso, subrogase a totalidade dos traballadores. A maiores fixeronse modificacións a petición dos sindicatos sobre as condicións e as funcións de cada un deles para que, de alguma maneira, reflectir o traballo que se ven feito. E a mí sí que me sorprende, bueno, pues todas as resistencias que están a ver respecto á normalización destos expedientes complexos, non? Eu son optimista porque creo que isto ten que decantarse de cara ao interese público e de cara á normalización da prestación destos servicios. Respecto a outra cuestión, esta semana hai Consello das Mareas, para preparar, ou bueno, ir preparando ese plenario que habrá tamén dentro de este mes de xullo. Se vostede non é portavoz, pero bueno, como figura destacable dentro de Marea ou das súas confluencias, non sei que agarda destas próximas semanas, se espera que se fale máis de integración despois dos problemas que houbera no último Consello, bueno, unha crítica personal, por exemplo, da alcalde da Coruña, como se fixera integración. Eu esta fin de semana, levo un mes sin ter un día libre. Esta fin de semana teño a xenda máis alixeirada, así que agardo poder utilizalo para descansar e recuperar un pouco de folgos, porque o mes de xullo en Compostela é tamén moi intenso cas festas do Apóstolo e que eu agardo que nos vindeiros días podamos presentar. Non estou escapando, pero é certo que nen estou no Consello nin exerzo nestes momentos a portavocía, non? Eu agardo que nos procesos que vai dando en Marea pois se consigan dous obxectivos. Un é fundamentalmente reflectir a pluralidade do espacio e o potencial do espacio e logo seguir dando pasos adiante de cara á territorialización da estructura que non é un partido clásico nin tradicional, non? Conseguir a pluralidade e reflectir a pluralidade pasa porque se adopten medidas para que iso acontece e porque as partes queran exercer esa pluralidade. De nada vale reivindicar pluralidade de todos e todas se hai partes que non queren exercela ou non queren asumila, non? Pero, bueno, máis alá disso, esos son valoracións que eu fago. Eu agardo que sigan dando pasos para seguir, de alguma maneira, dotando de consistencia un espazo que precisa desa consistencia ao ser o segundo espazo político do país. Agardando cambios na coordinadora, dicindo que hai efectivo unha maior pluralidade? Eu non me corresponde a mí facer esas valoracións, non? Porque para que haxa cambios na coordinadora, e eu creo que non é o obxectivo do plenario, non só pasa porque se adoten esos acordes dentro do Consello da Marea, sino porque as partes estén dispostos a tirar do carro e integrarse. Pero digo que non me fixo ningún obxectivo respecto ao que teñen que ser pasos de constitución dun espacio e estou totalmente subsumido na dinámica municipal. Cando vos digo que o mes pasado non tive un día libre, é así. Entón, bueno. Alguna cousa máis? Tives de vermello pola Pantoja para vindar a Pantoja nos orzamentos participativos? Camela, non?